Varios meses despois do ultimátum que lle deu o Partido Socialista, exixindo para él responsabilidades de goberno e a constitución dun cuatripartito, no que tamén tiveran cabida BNG e Boiro Novo, Velo cumpre a súa palabra e presenta a súa renuncia como edil da Corporación Municipal. Eu voto para un lado, pero que queren que faja? Que siga aí de pasmón. Si todos os ciudadanos veñen aí, un montón de ciudadanos que teñen docenas e docenas de me traen expedientes a ver se lle movo que non lle dan resuelto, que entón que dale, creen que eu estou no goberno, non estou, é unha pesadilla. Que a xente pensa que eu pinto algo aí, non pinto nada. Despois de preto de 40 anos como edil, 9 deles como alcalde, o histórico político boirense di abandonar a primeira liña política por coherencia, o ver que o executivo municipal non atende ás súas demandas e mantén un goberno en minoría, con tan só 5 concelleiros de 17 cos que conta a corporación. Eu non podo estar a elegir un alcalde e estar votándolle en contra. Estuve votando aí constantemente, cousas que non me gustaban, pero votei a favor. Non fui capaz, en agosto lle dixen que llevaba 3 semanas para formar maioría, xa cansado de todo isto, e non, eles empeñaron en que os 5 queren gobernar. Ningún o fixo. Os alcaldes veteranos saben que unha minoría non se pode gobernar, se para teñen máis concejales que el. Velo vaise, pero coa súa marcha reabre novamente a posibilidade dunha moción de censura que leve ao Partido Popular á alcaldía, algo do que o vello político se desmarca. A responsabilidade será dos que veñan, e o que fajan os que veñan me parecerá moi ben. Se queren seguir así, se o PSOE quere formar maioría con quen o eligiu, estupendo. Que non quere facer? Que o fajan outros. A renuncia de Velo, que deberá facerse oficial na vindeira sesión plenaria, levaría a José Antonio García Castro, o seguinte na lista dice Boiro, a recoller a súa acta de concelleiro.